Colectivos da nosa contorna doutros puntos de España e de África daranse cita no terceiro Simposio Internacional LGTBI. Vaise celebrar o vindeiro 28 de outubro. Nos diferentes relatorios farase unha radiografía da realidade da diversidade sexual en primeira persoa. Nos sentimos unha vez máis, vou a falar en feminino, orgullosas, porque estamos aquí tres mulleres, de que Cambados sexa un concello pioneiro en canto a facer determinadas actividades, que seguimos loitando pola igualdade, que seguimos loitando contra a violencia de xénero, e que estamos moi implicados con todo este movimento. Na parte internacional, o colectivo África LGTBI explicará como é a dura realidade da diversidade sexual naquel continente. Dentro aí do local, dúas organizacións, Gotas e Avante LGTBI Pontevedra. Tamén quixemos que houbera un referente da comarca, a Asociación Gotas, foi incluso a primeira co que falamos, cando a lectura do manifesto. Quixemos que viñera un representante tamén da provincia de Pontevedra, temos a Asociación Avante, LGTB de Pontevedra, que además está facendo moito traballo, organizou o Orgullo en Pontevedra este ano, ben Ada Otero, que é unha persoa moi activa neste eido. Como novidade este ano, o simposio entregará 3 premios a 3 dos colectivos participantes, a KIF, a Unidade de Xestión da Diversidade e o Observatorio Español contra Delitos de Odio. Ademais, de xeito paralelo, a vila acollerá unha escola de emprendemento feminino. Diseñouse esta escola de emprendemento feminino para esas mulleres que xa teñen empresa ou mulleres que queren emprender ou teñen algunha idea sobre algo que lles gustaría facer, e axudarles a ter os coñecementos suficientes como para, digamos, poder vender ese produto ou poder que chegue a información dese produto a todos os clientes e clientas que se xa preciso. A alcaldesa aproveitou para avanzar que o Concello está realizando as xestións para adherirse ao Pacto Nacional contra a Violencia de Xénero.